Ola amigos, hoxe estamos cun lexendario do teatro, ademais moi noso artista, Roberto Vidal Bolaño, naceu en Santiago, é un deses homes que non sabemos si querendo ou sen querer fai historia, e fai historia non só na nosa cidade, na nosa autonomía, tamén a nivel nacional e incluso a nivel internacional, el non lo contará. Como está, Roberto? Moi ben, hola. Alegrámonos, moitísimas gracias por estares connosco. Nada, gracias a vos. Dicíalle para os que o dubidaran que vostede é de Santiago, de onde de Santiago? Pois eu son do barrio de Vistalegre, da que nacín na carreira do Conde, no desaparecido sanatorio de Baltar. Pero, vamos, criei-me e pasei a miña infancia no barrio de Vistalegre. É desas persoas que din que leva Santiago nas venas, no sangue? Sí, ademais a ese Santiago de fora de Portas, que é un Santiago distinto ao de dentro de Portas, non? Eu, de feito, sería inexplicable sin Santiago e sin ter non só pasado a miña infancia en Vistalegre, sino a miña vida nos aledaños ou no miolo desta cidade tan peculiar, non? Daí que incluso gran parte da miña obra como autor dramático xire alrededor de Santiago e de tantos mundos como a cidade puxo a andar ao longo da súa historia, entre os quales o do Apóstolo é un deles, pero non é o único, non? E precisamente como coñecedor de tantos mundos, como literato que non se sinte cosmopolita, ademais? Claro, é que é outra das peculiaridades de ser de Santiago, e de levar eso como bandeira, porque eso non é dicir ser de calquera sitio, non? Santiago, efectivamente, ten unha impronta que ten que ver pois co tan traído elevado mestizaxe, que ten que ver coa vontade universal, pero sempre dende un gran asentamento local, non? E dende unha asunción do propio como aquilo que máis pode facelo a un común, ou, polo tanto, universal. Non esa outra estupidez de pensar que o que nos fai universal é copiar o que de universal teñen os demais. Non, o universal é seguramente o máis esencial de nós, e, polo tanto, máis esencial de Santiago, do barrio de Vistalegre e de Galicia, non? Que lle gustaba xogar a Roberto de meniño? As películas. Eu xa, isto de acabar facendo indio, é como unha especie de vocación moi temprana, non? E, sí, era o que máis me apetecía xogar. Eu creo que incluso fui o que inventei ese xogo ali, en Vistalegre, non? Por suposto que inventou, porque logo un descubre que é un xogo universal. Ir ao cine e logo reproducir en forma de xogo a película. Teño feito moito de indio. Pero de indio? Indio, sí, indio con plumas. De feito, unha vez en que non era indio, era vaquero, pillaron os indios das Casas Novas, que é unha barriada próxima ali a Vistalegre, e era unha batalla entre as Casas Novas e Vistalegre, uns éramos os vaqueros e outros os indios. E a min pillaron os indios, que eran os das Casas Novas, ataron a un poste de fenosa e prenderonlle lume unhas carqueixas, que efectivamente, vamos, se non me sacan os maiores que pasaron por ali, prendenme lume a min, non? Bueno, menudas guerras de barrios que había entón. Sí, esas eran as máis livianas, pero esas eran en teoría de ficción, non? Pero había as que non eran de ficción, que eran de verdad, que consistían en corrernos a pedradas e que solían acabar, según de que lado estuéramos uns aos outros, pois, na Praza do Obradoiro, por exemplo. Unha vez acabamos os de Vistalegre correntando a pedradas aos das Casas Novas, que eran os nosos enemigos por antonomasia, na Praza do Obradoiro, e logo correntóunos a paus a todos a Policía Municipal, claro, pero a pedradas. A pedradas con cantos anos? Eso, non sei, pois entre os 7 e os 12 anos. Porque hoxe é impensable que un raparigo de 10 anos vaya correteando dende Vistalegre hasta a Praza do Obradoiro. O cual, por outro lado, está bastante ben, porque era como bastante animal, non? E había afición á literatura xa na súa casa? Sí, na miña casa, meu pai era un lector habitual, ainda que de cousas que non coincidían especialmente coas miñas. Máis que nada, eu tuve a fortuna de caer nun círculo de amistades onde sí había ese hábito, non? E, bueno, eu non sei por qué, pois desde moi pequeniño tuve, e logo tamén tuve a fortuna
de que un meu profesor de literatura, Xavier Carro, sigue sendo profesor de literatura, pero xa creo que na universidade en Alicante, e un escritor con varias obras publicadas e tal, foi sendo el moi novo, e eu tamén profesor meu de literatura no bachillerato nocturno. E entón este home convenceume de que eu tiña cualidades para escribir e que o único que me faltaba é ler máis do que leía ou empezar a ler xa outras cousas. Eu hasta aquel momento as miñas lecturas máis frecuentes eran Emilio Salgari, eran Julio Verne. Despois un descubre que eran as lecturas polas que empezaron xente que son grandes escritores, e ademais un descubre cando volve sobre eles que era unha gran literatura aquela, non? E entón este home introdúceme en outras literaturas, non? E ponme a ler ademais como parte das miñas obrigacións como seu alumno, non? Co cual sumo a lectura como placer, a lectura como obrigación durante os 2 anos en que me dá clase, non? Pero esas son cousas azarosas que porque se dan, pois levan a unha donde o levan, pero se non se deran, pois non sei, probablemente non estaríamos aquí falando de nada, non? Hai un componente de sorte niso. Ás veces, en atopar o maestro que che dirixa, non todo o mundo ten esa sorte. Sí, claro que hai un componente de sorte, sí. Despois, bueno, ese componente de sorte reproduces ao longo da túa vida, pero xa é unha sorte máis buscada, non? Exactamente. Pero hai como uns primeiros pasos nos que efectivamente danse esas cousas azarosas que se non se deran, pois podías acabar sendo xogador de fútbol. Era un porteiro bastante respetado, respetable en aquel momento, non? En que equipo xogaba? Xoguei, non pasei dos equipos escolares, non? Pero era o porteiro habitual da selección do La Salle da Baixo, e o baloncesto tamén xoguei, como xogador de baloncesto incluso era máis exitoso que como porteiro, non? Porque era dos máis altos daquel momento e facía un bo pívot. E había algunha razón pola que estudiara o bacharelato por nocturno? Sí, a razón é que non o estudiara no seu momento por diurno, pero empecé a traballar moi novo, aos 12 anos ou así. E retomei eu por vontade propia aos 16, aos 17, coa intención de recuperar un pouco o tempo perdido e de adquirir a titulación que en aquel momento se necesitaba, que era cuarto e reválida, para acceder aos estudios de cine. Eu quería estudiar cine, non? E eso estudiabas en Madrid, na Escola Oficial de Cine, e facía falta ter cuarto e reválida. Entón, como eu non a tiña, pois plantexeime estudiar por nocturno para tela, non? Cando cheguei a tela, a escola aquela pechárana por real decreto, por roxa, e iban a abrir dun momento a outro, pero non volveu a abrir nunca, non? E o que abriu foi unha facultade para que xa se requería sexto e reválida, algo que eu non tiña, non? Ainda así intenteino de todas maneiras, pero aí xa non dei chegado, xa plantei antes. Ese é un golpe, xa non se sabe si de mala sorte, o feito de que pechara aquela facultade de cine. Ou non, porque aquilo pasou así, pois, bueno, eu non estudiei cine, pero volqueime máis de cheo no teatro, non? De feito, iniciouse un proceso moi curioso, pois como en esa mesma circunstancia que estaba eu, había outra xente aquí en Santiago, mal que ben, pois agrupámonos e plantexámonos seguirnos formando mentras non reabría esa escola, non? Polo que eu recordo, nesa trela estábamos Eulosio Rodríguez Ruibal, eu, Pablo Crespo, e, de feito, conformamos o que se chamou equipo lupa de cine aquí, que era unha maneira de ir exercitándonos na linguaxe cinematográfica, ainda que de medios moi modestos e tal, pero fixose ficción, fixose documentalismo, fixéronse unha chea de cousas, e logo no teatro, que para manter aquele equipo de xente máis ou menos ocupado ao longo dun ano, como películas só se podía facer unha ou dúas, facíanse un fin de semana, o do teatro permitíanos máis tempo de ocupación, non? E unhas cousas veñen detrás das outras, non? E todo iso simultaneado co traballo, imagino. Sí, todo iso simultaneado co traballo. E con que traballo, si se pode saber?
Pois eu, no meu caso, non é literatura, como na de moitos actores americanos, tuve unha chea de traballos, unha chea deles. Porque digo eu que empezar aos 12 anos, un rapaz de 12 anos non empeza a traballar voluntariamente. Sí, eu sí empecé voluntariamente, eu estaba tamén desas cousas azarosas, acabei todo o que se podía acabar nos Lasalles, e entón pues, ofreceron un traballo eles mesmos, non? Que era unha das características da Escola da Inmaculada, dos Lasalles de abaixo, que chamábamos nós, non? Pois que salías dali con un traballo, e meus pais non querían que o collera, pero eu sí, e en estes rifirrafes, pois que sí, pois que non, pois, bueno, meus pais económicamente tampouco lle iba demasiado ben en aquel momento, e entón, pois, deixaron empezar a traballar. Entón, pois, traballei en unha tenda de recambios de automóvil, en un almacén de coloniales, nunha axencia de viaxes, bueno, sobre todo traballei en Daviña, de administrativo, non? En a oficina técnica, e en Daviña estuve 9 anos, pero logo en un banco, e polo medio, pois, en cousas pequeniñas e moito máis eventuais, non? E todo iso simultaneado co teatro e que con esa aprendizaxe hacia o cine. Sí, ca escrita. Creo que a primeira obra que eu escribí empecé a escribir antes de ir á mili, o sea, aos 19 anos ou así, e rematei ao voltar, aos 21. E na mili escribía. Incluso estuve a punto de ter problemas. Por escribir tanto? Non, porque o manuscrito caeu en malas maus, e aínda que era unha cousa de carácter alegórico, porque era a única maneira de falar do presente, claro, era unha cousa antifranquista e tal. E menos mal que non entendían nada, e tampouco entenderon que era eso, non? E que, por fortuna, unha vez máis, pois dei con un militar de carreira destes peculiares que hai hasta nos exércitos máis terribles, non? O que supoño que haberá, que era o bibliotecario da biblioteca de Ceuta, e que me avisou a tempo, non? De que acceder á biblioteca e coller libros era unha maneira de delatarse, non? Porque según que libros collese un estaba identificándose, e que el tiña a obrigación de informar á Policía Militar e de informar ás autoridades competentes que libros collía cada quen. Pero nunca tivo problemas maiores nese sentido? Non tuve. E despois, cando, a través dos seus escritos, vostede reivindicaba a chegada da democracia? Foi desas persoas que sufriu moito? Non, máis que nada, facíamos todo o teatro que se facía desde onde facíamos nós era un teatro antifranquista, pero nós xa fixemos nunha etapa na que, aínda que había problemas, pois non eran problemas que te acabaran levando á cadea ou que acabaran multas administrativas, suspensións de funcións, esas cousas si as padecimos, non? E, desde logo, facer trampas para que o teatro fose posible, desde mandar textos distintos aos que logo se iban a facer á censura, ou, cando os textos viñan censurados, non facer caso, cos problemas que eso creaba ás veces, porque viña a pasma e pedíache o libreto para seguilo durante a representación e comprobar que te ceñías ao censurado, non? Iso pasaba? Sí, claro, e a maneira, ademais, era decir que se ti estabas facendo a obra enteira, malia que foran censuradas partes, pois había que negarse a decir que non tiñas o libreto, e entón víanse abocados ou a suspender a representación ou a deixala facer, a creer que efectivamente esqueceras o libreto na casa cando sabían de sobra que non, e tal. Ese tipo de situacións si atravesamos todos. Facían teatro tamén en galego ou sempre en castelán? Non, en galego. Só en galego? Só en galego. Eu só traballei nos inicios nunha obra en castelán, xa a partir de aí aquel mismo grupo de xente redefiniuse e escollemos o galego como a lingua, digamos, na que desenvolver a nosa obra e o noso teatro. E a profesionalización chegou despois da morte de Franco? Sí, eso chegou máis adiante, non recordo en que ano agora mesmo, pero sí, xa na transición. E como foi ese paso? A nivel persoal, maravilloso, imagino.
Eu non sei como foi en realidad, pero como eu o recordo, falle moita gracia a xente. Ata ese momento, pues, as representacións teatrais costaban pues, o transporte, a mantenza, que se decía. Eu recordo que nós tiñamos uns folletiños nos que poñíamos entre paréntesis bástanos cun bocadillo, non? E un diñeiro que eran, eu creo que eran 1000 pelas ou así para mantenimiento dos medios, para repoñer lámparas fundamentalmente. As lámparas agotábanse, había que mercar outras, entón, co cual, pues, cada representación podía costar a mellor 7 ou 8.000 pesetas, non? Nas que non había, por suposto, ningún criterio de emolumento por parte dos actores. E entón, de pronto fomos vendo que a conta deso da mantenza, pois había unha chea de funcións que remataban nunha cea a que asistían, pois, por un lado os organizadores, por outro lado os convidados, e por outro lado nós, non? Nós non pagábamos, pero os outros sí. E un pues, empezou a preguntar, canto costa esta cea? Pois 20, pois 25, pois 30. Dixe, coño, pero se este diñeiro non o dades a nós, podemos dedicarnos a isto por inteiro, podemos... E entón, un pouco, a partir da constatación desa realidade, pois empezamos a ver que era posible establecer un caché para as nosas funcións, non? Había ceas que as pagaba a taquilla, por exemplo. Había que a taquilla, entón, se a taquilla era moi boa, a cea era máis xenerosa, non? E estou falando de ceas con marisco. Sí, porque ademais a verdade é que a relación que se tiña con quen te levaba era moito ricaz que a de agora, non? Agora das esa frialdade, vas contratado por un concello, non ves diante nin a quen te contratou, non? Aquela non, sentías absolutamente arroupado pola agrupación cultural que te levaba, estaban todos contigo, eso e despois tamén, e tal, e fala daqui, e fala dalá, e aquilo, o teatro casi era de menos, non? O máis importante era toda a movida social que había alrededor, social e política, non? Había coloquios que solían ser o miolo da representación co público, non? E un pouco, pois, a partir desa realidade, compúlsase a outra. E, bueno, afortunadamente non estábamos equivocados e era posible que un grupo pequeno de persoas, 3 ou 4, con aspiracións económicas modestas, vivise de dedicarse só ao teatro. E vostede escribía, por suposto, escribía obras xa para representar, pensando nese mesmo elenco, non? Sí, eu xa daquela ou facíamos intentos, porque en realidad non houve ningún que callara, de creacións colectivas ou adaptacións de textos clásicos ou textos propios, efectivamente. Dice de vostede que é o creador dun xénero que se chama algo así como desgracia. Sí, bueno, creador non sei, non? Non, é como decidín chamarlle a unha serie de pezas que tiñan vocación de tragedias, pero que efectivamente é absurdo pensar que hoxe en día se pode dar unha tragedia, que era cousa... Algúnha aínda se dá, desgraciadamente. Sí, pero vamos, teñen máis o carácter de desgracias, non? Que de tragedias no sentido dramatúrxico, porque as tragedias eran cousas que provocaban os deuses, non? A maioría do que hoxe chamamos tragedias aquí non as provocan os deuses de habelos como moito con sínteras, pero provoca a xente, polo tanto, chamarlle tragedias a esas cousas e conferirles unha categoría que, aínda que para os que as padecen son tráxicas, para os que as crean non é concederlles unha importancia que non teñen, e un mérito e un valor e unha categoría da que carecen, non? Por iso lle chamo tragedias ou desgracias. Desgracias, e un ten que sentirse mal ou casi deprimido para imaginar algo así. Por que non historias bonitas e alegres? Bueno, eso a min gustaríame, de verdad, pero non me saen, é o que eu vou facer, non? Eu non me encontro nin escribíndoas, nin facéndoas, aínda que a maioría delas están presididas polo humor. Ás veces, aínda que acaban mal, ou aínda que contan historias terribles, bueno, se un asiste ás representacións, as representacións son festivas, non escribo obras de chorar, salvo de chorar para ben, non? Pero, non sei, é que eu son moi pesimista, non
eu recoñezo na vida as cousas agradables que a vida ten e procuro, ademais, disfrutar delas. Pero a hora de concebir a miña obra como das outras, as cousas agradables eu creo que se encargan xa moitos de darnos conta de cales son, e todo vai ben, e isto é maravilloso, e mira que ricas son as hamburguesas. Non, eu creo que alguén ten que decir que as hamburguesas son unha merda, incluso as máis extraordinarias, pero xa non digamos as de marca, non? Bueno, sin ánimo de coller ningunha bandeira que nadie lle dou a un, pois eu encontrei mellor aí dicindo que... Porque hai sempre moita retranca detrás de moitísimas das súas obras. Sí, nese sentido síntome moi compostelán, é moi galego, non? Nesa capacidade para relacionarse cunha realidade que un de todas maneiras non fuxe, dicir, eu non deixo de ir a McDonald's porque teño nenos pequenos e levos, non tomo nada, suelo non tomar nada, pero non fago unha bandeira deso. Ahora, tampouco me doen varas en decir que iso é bazofia, non? Tamén é bazofia a televisión en xeral, Claro, se poidera xeralizar. Que pensa? Sí, en xeral eu creo que sí, e é unha bazofia especialmente dolorosa, porque eu, sin embargo, sí creo nas posibilidades dun medio como a televisión. Algúnas desas posibilidades, ademais, a xente da miña xeneración viviunas, e se eran posibles nunha televisión como a franquista, con a pobreza de medios frente aos de hoxe notorios, con unhas limitacións expresivas frente ás de hoxe notables, e, sin embargo, ali algúns vimos as potencialidades dunha televisión feita con respecto para o espectador, feita para espectadores, non para consumidores. A televisión actual é, sobre todo, o meu modo de ver, unha bazofia, porque non está feita para televidentes, está feita para consumidores. Vostede é o autor da primeira teleserie, non?, de Galicia. Eu son autor do primeiro, non sei, ni siquiera sei se foi o primeiro. Foi a primeira que despois se fixo, pero fixose a partir de un diseño meu, que é dun piloto que fixera eu, pero fixose para non considerar para nada o que eu fixera, que fixose xa sin min, polo tanto, eu en realidad non son o autor desa primeira teleserie, de feito non tuve nada que ver con ela, salvo nos oríxenes. O sea, a min foi a quen se lle ocurriu que os embeses de Cunqueiro podían dar pé a unha serie de televisión, eu diseñei esa serie de televisión e fixose un piloto, que chegou a ser emitido e todo, se chamaba Novo de Parmuide. Pero a serie de televisión fixose seguindo uns parámetros completamente distintos aos daquel diseño inicial. E aínda que tamén en unha etapa eu traballei nela, foi a causa da miña ruptura, ademais, cos estudios que en aquel momento estaban turrando daquilo que acabaron facendo, que era CTV, non? Cando quixeron convertir aquilo nunha especie de telecomedia de situación e tal, pois aquilo acabou provocando que pouco a pouco Gález e eu discrepáramos o suficiente como para deixar o proxecto aí aparcado hasta que lo retomou de novo con outro equipo. Bueno, eso sería o seu primeiro traballo para a televisión. Ata este último, parece a min que foi o último, o de Un mundo de historias, a participación como actor e tamén como guionista nunha serie de capítulos, houbo moito traballo, non?, en medio deses dous. Sí, eu, durante unha boa tempada estuve traballando no diseño de produtos televisivos para CTV, traballei no diseño de concursos, un programa de humor, en unha telenovela que logo acabou sendo aquel Compostela cuyos guións fixera Boris, pero 2 anos antes de que viñera Boris eu xa estuvera traballando nesa serie, que era unha idea de Gález, que non era nin máis nin menos que a traslación ao presente da Casa da Troia, e eu, ainda que me encargaran 13 guións, non pasei de escribir 3, porque, aquel proxecto tiña uns costes que o facían absolutamente inviables en aquel momento e que esmoreceu, por lo menos o diseño que eu fixera, o proxecto que eu fixera, ainda que despertaba entusiasmos en todos que nos vía, cada quen que os presupuestaba decía que eran inviables. Bueno, e tamén no cine, moitas incursións.
Sí, bueno, despois estuve tamén para facer un traballo parecido en Galaxia Comunicacións, donde estuve 3 ou 4 anos como creativo, en realidad. O sea, en realidad estuve diseñando produtos televisivos e ningún deles, bueno, algunhas cousas puntuais non saliron, pero algúns documentais, pero series, por exemplo, que foi unha das cousas que máis diseñei ali, ninguna. Ainda que unha delas chegou a facer un piloto, Morosos Varios, chamados, eran as aventuras dunha axencia de cobro de morosos que anda por aí e tal, pero que nunca chegou a callar como serie. En cambio, dice de vostede que é o mellor escritor vivo da nosa lingua. Será referido ao teatro. Será referido ao teatro. O mellor escritor de teatro. Si, eu tamén o vin, pero bueno, non, eu creo que... Si tiveramos que enumerar todos os premios, non nos chegaría nin siquiera outra media hora de entrevista, que por certo esta está casi rematando. Entón, podemos falar do último. O último foi o María Casares, non, Roberto? Sí, pero eso xa nunha entrevista que, bueno, todos os anos pasa o mesmo. Ese é un premio moi fácil, moi doado de ganar, tristemente, porque é que estrenanse moi poucas obras de autores galegos vivos. Entón, mentras que en Arias dos María Casares competimos, porque eu tamén compito nelas, pues, actor protagónico, actor protagonista, pues igual somos 30 os que competimos nesa. Entón, ganar aí entre 30, pues, ten o seu mérito. Ou estar nominado, ten o seu mérito. Pero dos autores é que é moi fácil, case sempre somos os 3 que estamos nominados os que estrenamos ese ano, case sempre somos ademais os mesmos, e entón competimos entre 3. Entón, pues, bueno, pues non é o mesmo, non é unha victoria desas características que as outras, non? Que as outras. Por outro lado... Pues, algún premio que realmente que lle encha, do que este moi orgulloso, cal podería ser? En xeral todos, non?